Collede papel e bolígrafo, porque este ano as festas de verán de Pontevedra veñen máis forte ca nunca. Dende esta fin de semana, co Surfing de Lérez, ata o sábado 7 de setembro, coa Feira Franca, a cidade ten por diante 3 meses intensos con actividades para todos os gustos. É un programa intensísimo, son 3 meses nos que, sen contar a Semana Peregrina, porque entón xa era unha barbaridade. Sen contar a Semana Peregrina temos unha media de 50 actividades por mes. Xa vos digo, sin contar os 11 días da programación, os 10 días da programación da Peregrina. Comezamos coas festas máis populares, as da Peregrina. Polo escenario da Praza de España de Pontevedra pasarán artistas de fama nacional e internacional, como Ana Belén, Tequila, Rosalén, Freddy Leis, Iván Ferreiro, Beret ou Lola Índigo. 13 concertos que demostran a aposta do Concello pola calidade e variedade musical. E empezamos o sábado con pregón, todas as actividades que xa non vos enumero, que xa conocedes das festas, pois da tirada de fogos, pregón, música pola rúa, porque van ser 11 días, contando o día 9, moi intensos, con actividades por todas as prazas e rúas do centro histórico e da cidade, con concertos na Praza do Concello, na Praza da Ferrería, actividades infantís no Teucro. Pero alrededor das festas da Peregrina hai unha programación amplísima, dende a música de bandas, pasando pola romería de San Bieito de Lérez, polo Festival Internacional de Jazz e Blues, o Festisebe ou o Son da Serea. Iso soamente en suyo, porque en agosto a diversión continuará co Cinema na Lúa, aquí cántase a Festa do Demo ou o Ponte Coqueta. Hai grupos e música escollida seleccionada con todo o cariño do mundo, intentando pois que haxa de estilos variados para todas as edades e para todos os gustos. Sabemos que é imposible cubrir o 100%, pero agardemos que todo o mundo atope algún concerto, algunha actuación, algunha actividade que sexa do seu gusto. E para rematar por todo o alto, como cada ano, milleiros de persoas reuniránse na cidade para desfrutar na primeira fin de semana de setembro da Feira Franca, unha cita que este ano traerá grandes novidades relacionadas coas actividades no río Lérez. O río vai ter un protagonismo importante nesta edición e na que tamén van ter un protagonismo importante que xa iremos adiantando cando remate o plazo de inscripcións para a Feira Franca, pois persoas e colectivos que ao longo destas edicións anteriores fixeron posible chegar á 20ª edición da Feira Franca, que non parecía fácil cando se empezou alá polo ano 99, e que chegou a esta 20ª edición pois con moitísima calidade, con moitísima viveza e con moitísima xente participando ano tras ano. Outra das sorpresas deste ano é o pregoeiro. Manuel Jaboi será o encargado de poñer o pistoletazo de saída a estas populares festas. O programa completo de todas as citas do verán de Pontevedra estará dispoñible a partires do vindeiro luns.